De entrada, expresar a miña felicidade de poder estar aquí con vós, persoas eruditas, na maravilla da nomástica, da talasonimia, da toponimia, e compartir unhas inquedanzas que me acompañan dende rapaz, a min e moitas outras persoas, neste caso, que nacemos neste barrio, na Rúa da Torre, en Monte Alto. Chámolle, efectivamente, a ruta de Ulises Fingal, porque era, como dixo Fernando, o pseudónimo literario de Manolo Gris, e porque é moi acaído para esta contorna, porque sabedes que a Torre de Hércules é unha fin do mundo para a tradición grecolatina, Hércules mata a Xerión, pero tamén é unha fin do mundo para a tradición atlántica. Ulises, tradición grecolatina, Fingal, o Fingal dos poemas de Ossian, dende o Alto da Torre, como sabedes, Breogán veu Irlanda, e logo tamén Tercencionio viu a illa, a Solstitionis, Ínsula Magna, a illa onde o sol se detén. Pero para iniciármonos nesa maravilla, neste vivir no misterio, no trascendente, no máis alá, pois un camiño fermosísimo é a ruta do sabio percebeiro Milucho Mariñas, que foi o meu veciño que me aprendeu estes nomes, a min nun nivel moi baixo, absolutamente grandes e vizosos. E a expresión tamén da miña protesta. Na escola aprendemos moitas cousas, pero menos o máis perto, claro. A única forma de ser cosmopolita, de ser cidadán do mundo, que é o que tendemos, o que temos que buscar é principiar por coñecer o mundo que tes diante do fuciño e que ninguén te explica. Entón, para principiar, como esta ruta tamén, tive a sorte de facela algunha vez con Bernardino Graña, quero comezar con ese saúdo que herdei del, do seu poema Medre o mar. Eu digo Medre o mar e vos decides Medre. Levantamos os brazos, todos un, Medre o mar! Pero houve pouca contundencia. Se somos unha quita a corna. Medre o mar! Medre o mar! E agora sí, nesta auténtica capital do mar que é Pontevedra, xa temos este diálogo das cornas, dos acuques, dos carlous, neste encontro de onomástica, a maravilla e a diversidade desta palabra, deste obxecto maravilloso, insisto, que está na propia orixe e son do faro. Ben, eu son terrícola. Vivo nunha cidade de barco, a Coruña, cidade tatuada na pétrea pel do mar. Ese epíteto maravilloso que lle dedicou Luís Villalta, pero a mí na escola ninguén me falou nunca nada do mar. Como terrícola, estou certo, e que aquí hai xente do mar, tamén, é que a maior parte de vós subistes ao alto da Torre de Hércules. Que vemos os terrícolas dentro do alto da torre? Auga! É maravilloso, que é precioso, non? Dunha banda, as Sisargas, e dunha banda, o Cabo Prioiro. Ben, os terrícolas subemos auga. O mariñeiro dentro do alto da torre está vendo os carpanchos, os abarracidos, as tousas de leste, as tousas de vendaval, o mar da cota. E o percebeiro, vel aquí o tedes, o gancho, o grelle, o gueibouteiro, o xanrei, os touciños, o boi, a vaca, o becerro e o becerriño. E todo ese mar ten nome, e ten nome de muller. Ese mar que se albisca dentro do alto da torre, dende as Sisargas, o Prioiro, o Prior, chámase Mar de María Antonia. Vou repetir e decides todos. Chámase Mar de María Antonia. Como é posible que non saibamos esa dimensión absoluta que é o propio mar da cidade da Coruña? E isto falo directamente para o sector coruñento. Es que estamos tan enamorados da nosa cidade que tanto reivindicamos e non sabemos ni siquiera como se chama o mar que rodea este emporio. Sei quen é María Antonia. E despois, volo dicir, digamos que é un neotopónimo, o neotalasónimo, e que naceu nos anos 40, 50 do século pasado. Ben, pois, eu estaba cabreado, ninguén me contaba nada, paseábamos desde pequechiños, pero tiven a sorte de coñecelo. Aí está, Milucho Mariñas, mirade que piña de percebes. Da torre, neno. É un sabio, sí, da torre. El dicía, xa falaremos, que cando comezou a ir ao percebe, moitas desas pedras estaban virxes. E cando había mareas vivas, pois quedaban os percebes varados na area.
Que ocorre? Todos sabemos, e non me vou estender agora con ese tema. O percebe na aldea era comida de pobres. En Malpica, cando había moita fame, se as familias tiñan que comer percebes, pechaban a porta para que non oíse o percebes. Que pobres son que tiñan que comer percebes. Na cidade non, era comida de ricos, porque sempre houve ricos. Entón este rapaz principiou, dende a súa contorna, de aí de Santo Amaro, principiou a traballar o percebe e cando coñecín, xa era un home maior, coñecía as pedras de percebe todas dende Corrubedo a Avilés. Algo absolutamente maravilloso. E tiven a sorte de participar da súa sapiencia. Ben, dende o ano 2002 estamos facendo actividades reivindicando, poñendo en valor este entorno. A ver, falamos da contorna da Torre de Hércules, monumento da humanidade. A sinalética é preciosa e precisa. E todo está codificado, todo está marcado, todos os nomes e todos os sinais están no sitio. Todo menos a eufonía dos nomes das pedras. Bueno, poñerse un pouco histriónico. Que pecado cometemos? O veciño, o vindeiro, o turista pode coñecer calquera detalle, calquer nome de calquera escultura, menos onde queda o gancho, o grelle, os macallás, as longuiñas, o cabalo de pragueiras. Non hai dereito, algo hai que facer. Porque aparte, tirando, que gostaría ter un letreiriño que puxese cada nome, tirando da eufonía deses nomes, xorde e nos dá a posibilidade de falar deste gran mito atlántico no que vivimos. Aquí comeza todo, a praia de Santo Amaro. Alguén non a recoñecerá, unha foto antiga. Aquí estaba o antigo castelo e aquí ao fondo a Marola. Comezamos a ruta neste lugar. Amaro, un santo que non existe. Non aparece no santoral romano. Sin embargo, ten unha presenza tan grande, tanto na tradición popular galega como portuguesa, que a Igrexa Católica non tivo máis remedio que identificalo con outro santo, Mauro. Cando era pequeniño dicía o meu pai que Amaro era Mauro en galego. Todos sabemos que é imposible. De Mauro se iría Mouro. O Mauro está moi ben estudado, un dos primeiros discípulos de San Bieito, italiano, etc. Este Amaro é outro Amaro. É o home, o sabio navegante, volvemos á ruta de Ulises Fingal, que atopou a Illa do Paraíso, como Trecenzonio. Estivo un momentiño, pero pasaran 300 anos. Esa lenda foi recollida, foi publicada na revista Nós en 1925 por Uxío Carré. E recolleuna na freguesía de San Miguel de Figueiroa, na freguesía do meu pai. Empezamos a facer actividades, lemos a lenda aí na propia beira da praia, facemos actividades, e a cousa foi collendo sobre aquel, fomos reclamados para ir, aquí está a capela antiga de Santo Amaro, a torre a fondo, e fomos reclamados para ir a Lisboa. Porque como se chama o santo padroeiro das galegas e dos galegos de Lisboa? Santo Amaro, aí o tes. Eso foi no 2022. Absolutamente maravilloso. Esa capela hexagonal que está en Alcántara, en Lisboa. Non me podes creer. Lisboa profunda, falábamos en galego e todo o mundo nos contestaba en portugués. Por qué? Porque sabían quen eran os galegos. Esta era a romaría, a festa grande dos galegos. Aí nos azulexos está Amaro acudindo a uns frades franciscanos camiño de Terra Santa cando habían de afogar. Cando chegamos, no día da romería, estaba a señora que cuidaba a capela, a señora Teresa, e dixemos, somos galegos. E dixo a señora Teresa, sodes galegos? Voltaron os galegos! E emocionouse tanto que chamou o presidente da Xunta da Freguesía. E aí naceu o movimento AU, que agora está un poquinho baixo, porque... pensei que querías dicir algo, non, estaba rascándote. Perdón. O movimento AU, porque sabedes que na Lisboa típica, esas figuras tradicionais, a comezo do século XX, a maior comunidade de inmigrantes en Lisboa eran os galegos, e o seu oficio eran vendedores de auga. Pero como din en Lisboa, agua. A maior parolada para un lisboeta é escoitar auga. E dos galegos eran coñecidos como Xico Aú. Pois naceu aí o movimento Aú, mirade que bonito, simplemente por pôr en valor un nome, Amaro Navegante. Ben, como vos dixen, aquí non está na foto,
Pero estivo ali, como vos dixen, comentamos que estaba moi emocionado de poder falar de Amar, o navegante, porque esa lenda foi recollida por Uxío Carré en 1925. Este ano celebramos o centenario na propia aldea, e a freguesía do meu pai foi recollida por Uxío Carré, e está aquí o bisneto de Uxío Carré, o Xoán Carré, Alfonsiño Redondo, Lisboeta Redondo, que tamén participou desta emoción. Simplemente por en valor e explicar un nome, sírvenos para ter este vencello alternativo para outros camiños con Lisboa. Ben, e comezamos esta ruta. Praia de Santo Amaro, o Gancho, aquí temos o Grelle, os Macallás. Non coñezo, hai máis Macallás polo mundo? Falámoslo despois, non? É especialmente eufónico, os Macallás, son as pedriñas que miran cara fora. Sabes, saltábame algo, teño que citalo, porque a Praia de Santo Amaro sabemos que ten un aquel definitivo na literatura galega. Ali morreu, afogado, Aurelio Aguirre. Decían que por un suicidio. Enrique Alvarellos mirou a prensa da época e non, que foi coa moza e para facerse o valente tirouse por enriba dunhas pedras e levou a cabeza. Fixadevos, todos coñecemos a relación de Aurelio Aguirre con Rosalía, pero por si quedase algunha dúbida, a ver a que vos son estes versos. El murmullo de las olas. Dime tú, ser misterioso, que en mi ser oculto moras, sin que adivinar consigo si eres realidad o sombra. Ángel, mujer o delirio, que bajo distintas formas a mis ojos apareces con la noche y con la aurora. Y a todas partes me sigues, solícita y cariñosa, y en todas partes me buscas, y en todas partes me nombras, y estás conmigo si velo, y si duermo en mí reposas, y si suspiro suspiras, y si triste lloro, lloras. Negra sombra que más sombras. Que copiona, Rosalía, non? Non foi copiona. Isto é a espiral da creatividade da arte. Estes versos, moi fermosos, servironlles de inspiración para facer unha obra realmente sublime. Pero comezamos a ruta. Estamos no Gancho. Por certo, pola atrás do Club do Mar hai un rego da Serpe, especialmente evocador, porque nos leva... Estamos nas portas do alén, do misterio, o Fiusa. Aí seguiríamos. Cuestións señadoras, Macallás. Ben, o máis importante é o que está aquí, o que non se ve, o mar, porque xusto nesa liña reta, dentro dos Macallás, cara aos Pedridos, que é onde está o dique de abrigo, hai unha montaña submarina, as Acentes. Dicíame Carrillo, un patrón de Malpica, dicíame, as Acentes pechan a Baía da Coruña como as illas Arán pechan a Baía de Galvai, de Galway. Esa montaña submarina na que rabuñou o seu ventre o petroleiro Urquiola, non saía nas cartas, pero ten nome, todo o mundo as coñece. Salía as pedras onde bateu, chamábanse as papapoutadas. E as Acentes, é outro tema tamén interesante, aparece recollido polas cartas mariñas, polas cartas da Mariña, do Exército, pero chámalle xusto o contrario, las yacentes. É xusto o contrario, lo que yace, o que está tranquilo, a acente, onde bate o mar. Escutei unha vez un percibido de Ajiño que decía, había que esperar a que rompese a acente da onda. Aí está. E isto, claro, levanos a outro universo. Esa visión dende o mar, que te comentabas, é que nos Carrillo de Malpica, para describir as augas da Coruña, falanos directamente das augas de Irlanda. Pasamos o paralelo 48, os Tres Codillos e este universo de mares de Irlanda con nomes en galego. Un patrimonio que se está esfarelando, porque agora xa non é útil, agora, mira para Vieito, agora cos GPS e toda esta información, pero que é fermosísimo. Como as augas de Irlanda foron investigadas e descubertas e bautizadas polos patróns galegos de Bouzas, do Berbés, do Muro da Coruña. O zapato, a canaleta, a ferradura, o calcetín, a pistola. Isto é a parte de dentro, logo está a parte de fora.
ou seja, que teña máis de 400 brazas. Coñecín a Serafín Mourelle, un patrón de costa, era un veciño ali dos Castros. Pregunteille que me contase algo sobre o mar e díxome: o mar, non falaba así, o mar non é poesía, o mar é traballo e esforzo. Eu nacín en Corme, creime na Coruña, casei en Noia, viví no Gran Sol. De onde son? Son do mar máis que de sitio ningún. Eu dicía que o mar non era poesía, estaba facendo un poema maravilloso. E aquí, volcán de Porcupine, como lle chaman xa Porcupine, non? Pero os mañeros chamanlle Porcupine, o Porco Espiño. E dicíame el, gastei aparellos a eito, tivo que buscar as praias, os fondos de area onde se pode largar, porque xa hai pedra en barras, pero finalmente atopei os carreiros no mar. Para min, cruzar Porcupine foi como aqueles pioneiros que cruzaron as montañas rocosas. Os nosos veciños, auténticos heróis. Puxen aí unha flechiña porque quero metelo sempre. Entre Irlanda, entre Irlanda e Islandia, hai un volcán que agroma pequeniño, Rockhall. Tamén, no medio da nada, dá peixe a eito. Aí mídense as ondas máis altas do mundo, máis ondas de 30 metros. Coñecedes a Xosé Iglesias, cando faloume do Rocal e dixo que chegou ao Rocal e dixen, estou na casa. Por que? Porque é cuspidiño ao Sintoulo de Fisterra. E dicía, non, é igual que a Marola. A Marola non, ao Sintoulo de Fisterra. Ben, pois esa pedra perdida no medio da nada ten nome en galego, o Conde Marín. É maravilloso. Esa xeografía, esa talasonimia que se estende por todos os mares do mundo, que está marchando, pero que nos está dicindo esa idea central de Stefan Morling, que me preguntaron, vostede por que veu desde Suecia vivir a Galicia ao fin do mundo? E dixo, non, Galicia non é o fin da terra, é o centro do mar. A ver, como non van ser águas galegas se as augas por fora de Arán se chaman a Cona da Vella? E o problema é por que non o sabemos. Cando comentei isto, con moita emoción, a Cona da Vella, por fora das Illas Arán, dixeronme todos, ali Marín, eso sabe todo o mundo. E logo, eso puxolle Roberto Carracho, non? Un patrón de Marín, Roberto Carracho, fóseme agora o nome. E por que lle puxo a Cona da Vella? Porque hai un mar na Illa de Ons que se chama a Cona da Vella. Moi bonito, que é o nome en galego da anémona tamén. Ben, pois estamos paseando pola torre e aparecemos nas augas de Irlanda. Temos os Macallás, temos a praia de Area de Concha, como lle chamaba Milucho Mariñas. Por que? Porque estaba toda feita con cunchas de mexilóns e cando había mareas vivas estaban os percebes aí varados. Agora chamanlle a Praia dos Mouros porque estaba o cemiterio Mouro que se fixo para a garda de Franco. E está reutilizado ese edificio cunha cita moi importante. A cita de Paulo Oroxio, a primeira cita sobre a Torre de Hércules, en As versus paganos, que di que entre as poucas cousas dignas de mención do século IV, está esa altísima farum ad speculam Britanniae. Atención, altísima farum ad speculam Britannia, un altísimo faro como vixía de Britannia, pero as faltas de ortografía convertense en todos os contextos. E algún copista, en vez de poñer speculam, que puxo? Speculum. E así nace a lenda, que xa recolle Alfonso X Sabio, de que no alto da torre había un espello que permitía o propio Tricenzonio, onde subiu e pudo ver a illa do Paraíso. Seguimos avanzando. Aquí a costa fai un xiro e temos o cabalo, Fernando, tantos cabalos. Cabalo que agora, insisto, non hai un letreiriño, non hai unha guía, non hai sitio ningún onde aparecen estes nomes. Home, non hai dereito. Estamos falando dun monumento da humanidade. O cabalo de Pradeiras, pero non é o cabalo de Pradeiras, é o cabalo de Pragueiras, un lugar onde se pescaban moitos pargos. Como temos de outra banda do mar, vemos as Illas Gabeiras, as Illas Carparias. E xusto, dende ali, divisamos a illa da Marola. A ver, imos facer unha proba. A iso sabemos. O que pasou a Marola... Pasou a Marola. Aí estamos con xente competente outra vez. O que pasou a Marola...
ese é un berro tribal e é un poema épico da emigración galega, en que se tiña 2 versos nada máis. As nosas aboas embarcaban cando ian bisaboas, cando ian cara Argentina, cando ian cara Cuba, sobre todo, no caso da Coruña, viñan das aldeas, tiñan moito medo a mar, aquilo flotaba, pero a altura da Marola xuntanse as augas da ría de Betanzos, da ría de Ferrol, e empezan os pantocazos a moverse todo, e queda ese berro absolutamente épico. Disculpade, é como Fastnet, non? A derradeira válvula de Islanda, o último sitio que vían. Ben, teño que facer unha cousa terrible. Os rapaces e rapazas novos, dígolles, o que pasou a Marola, non saben, non o saben. Algo está fallando, non? Se temos este universo metido dentro de nós, ben, a importancia da Marola é absolutamente inmensa na literatura popular. E ten un cancioneiro de seu. No cancioneiro de Ballesteros aparece unha copla que di: pola pena da Marola vai un gato dando berros que lle cortaron o rabo para pescar os xurelos. E logo unha tríade, que diría Murguía, céltica, que expresa o sentimento das persoas que vivimos aquí, rodeados de grandes magnitudes, arriscalo todo para buscar a beleza, que di así: moreniña por te ver, pasei o mar da Marola, a piques de me perder. Uau! E hai unha canción da Marola que se canta moito en Curuxeiras, en Ferrol, e que se canta pouco na Coruña, e que hai que cantala máis, se me la cantar agora en Pontevedra, que fala da travesía dende o Porto da Coruña, de andarse na Coruña, a darse na de Curuxeiras, en Ferrol Vello. Entón, é dos problemas estomacais que se producen á altura da Marola. Esta canción vai ter un momento escatolóxico, vai haber vómito, pero non é vómito gratuito, é porque estamos falando das cousas do mar. Ben, eu digo unha frase e vos repetides. A ver, esta Jorxa, 1, 2, 3. Saímos da Coruña con rumbo a Ferrole, 1, 2, 3, y... Saímos da Coruña con rumbo a Ferrole. Foi un pouco dubitativo, E no medio da Marola sucedeu no lo piore, vamos, medio da Marola. Escomenzaron las tripas a brincar como as cabras, veña, escomenzaron las tripas. Momento escatolóxico. O tío Sanjo mitoulle a unha vella pola cara, veña. E unha vella pola cara. E ora esas palmas, como diría Miguel Ríos, imprescindibles para o rock and roll. Veña. Chamoulle porco, maleducado, e mil alcumes en castellano. E se non chega, pronto vapore, forte, imamos todos o cacarrone, veña, chamoulle porco, maleducado, e mil alcumes en castellano, e se non chega, pronto vapore, imamos todos o cacarrone. Esquecemos aí unha palabra, alguén sabe a canción? Na, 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 na. Vale, por certo, cajarrone para a xente nova non é o que parece. É peor. Era o nome do calabozo da Policía Municipal. Bueno, pois falando de cousas do mar, é imprescindible acudir ao acordeón. Así imos botar a repichoca con acordeón. Estamos preparadas? Pois de Pontevedra a Coruña e da Coruña a Ferrol, seguindo a pegada da pena da Marola. Quero un coro potente, Esas palmas, esas palmas. Saímos da Coruña con rumbo a Ferrol e vos saímos. E a pasar pola Marola sucedeu unha dos piores. Comenzaron las tripas a brincar como as cabras. Comenzaron las tripas a brincar como as cabras. O tío Sanjo mitoulle a unha vella pola cara vos. Chamoulle pouco forte, maleduca, mas foron palmas en mil alcumes en castellano. E se non chega, con do vapore, imos directos o cacarro, vai. Porco, maleducado, e mil alcumes en castellano, e se non
chegar con do vapore, imos directos ao Cacarrón. Forte! La, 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 esas palmas! La, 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 cousa bonita. O coro de Ulises Fingal, o coro de Milucho Mariñas. Seguimos avanzando pola costa, claro, non me paro, depois do cabalo estarían as Longuiñas, logo hai un coído, porque é unha praia de pedras, pero Milucho Mariñas non lle daba ninguna importancia ao coído. Por qué? Porque non hai percebes. Son nomes absolutamente prácticos. E agora entramos no Morro Baixo, entramos na península de Punta Herminia, o tamén coñecido como Monte dos Bicos. Pero non bicos que tamén, antes, cando así, de mozos imos ir a dar nos bicos, pero non vai por aí. No sentido de barrancos, de pedras verticais, no bicarelo do bico do Brelo, que decía Noboneira. Nese espazo, decía Tetamanzi no seu famoso libro dedicado á Torre de Hércules, comenzaría un espazo sacro, segundo a súa teoría, que abranguería toda a contorna da torre, que tería un extremo na propia torre, outro por esta zona, que se chama Monte da Vixía, e outra nos petróglifos que están situados na propia Punta Herminia. Para facer máis evocador, estamos ao Morro Baixo, as corredoiras e a pedra do altar. Aí era onde pescaba un amigo meu, que é un percebero que se chama Xulio Montero, onde pescaba as barbadas con asubío. Para que as barbadas entren no engado, hai que asubiar. O que nunca me dixo como era a melodía. Por qué? Porque ferven na auga e soben. Ben, antes diso, dixome outra cousa tamén que me fascinou, como un veciño deste barrio, a que ninguén lle contaba nada, que o percebe cría onde hai craca. Craca, un rapaz coruñento, daqui do barrio. Busquei nos dicionarios galegos craca por todas partes e non aparecía en dicionario ningún. Busquei en calquer dicionario portugués e aparece craca como molusco, pequeno molusco, que é onde amarra. É dicir, os presuizos, non? Que coño ninguén fala galego, non sei que, pois da tradición deste rapaz, no seu galego do mar, está esa palabra que pertence ao gran corpus do galego portugués. Pois sí, dicía, que curiosidade, non? Hai que asubiarlle para que veñan as barbadas. Pero logo unha vez escoitei un disco de Los Sabandeños que ten unha especie que se chama El Cazador de morenas, que xuda que lle cantan as morenas para que entren no engada. Morenita guapa, e entranlle. E logo li no libro de Tabucci, Muller de Portopín, que nas illas dos Azores, cando non pescan as baleas, pois tamén van as moreas cantándolles. E logo lín na historia natural de Plinio esa mesma historia. O sea que esa pequena chascadela ou esa pequena curiosidade de meu amigo Xulio Montero de como se pescan as barbadas con o asubío está recollendo unha tradición que arranca, o xuro que vende moito máis atrás, do propio Plinio e a súa historia natural. As cousas máis humildes convértense nas cousas máis fecundas. Ben, seguimos, a Punta do Herminio, a Funta do Herminio, as Forcadas, a Rabaleira, a Furna dos Negros. Cando foi un destes petroleiros, Urquiola, puxeron ali un faro para evitar novas catástrofes. Claro, puxeron o faro, pero non lle preguntaron a ningún mariñeiro da zona. O día antes da inauguración, o faro xa non estaba. Ve un golpe de mar e levouno. E ali segue no fondo para servizo das robalizas e de diferentes peixes que hai. Esa prepotencia do terrícola. Ben, a Rabaleira é o lugar onde Milucho Mariñas, segundo el, onde se crían os mellores percebes da volta. Nestas actividades que facemos, fascinados por coñecer a nosa contorna, fixemos o sorteo das pedras. No Club do Mar fixemos un encontro e a cada quen, de un xeito aleatorio, coñía un papeliño e tocáballe unha pedra. E unha amiga, Teresa Ramiro, mariscadora e poeta, fixe un poema dedicado á pedra da Rabaleira. Que ides cantar, pero comigo, claro. E vou dicir o coro. A pedra da Rabaleira, fala dos percebeiros. E ten un retrouso sinxelo. Coiteladas de vida, coiteladas de sal.
coiteladas de vida, coiteladas de sal, coiteladas de vida, coiteladas de sal. A ver, o coro, 1, 2, 3, 3, veña, forte. 1, 2, 3, sí. Coiteladas de vida, coiteladas de sal, coiteladas de vida, coiteladas de sal. E agora falta a coreografía. Temos que facer de perceberes e perceberes, vale? Como de quen que temos a ferrada, e veña, coiteladas, a ver o sexto, vamos, moi ben. Aquí hai un espírito náutico pesqueiro, vamos, 1, 2, 3, 3, vai. Coiteladas de veña, coiteladas de sal, coiteladas de vida, coiteladas de sal. Sobre a pedra da rabaleira deslizan seus soños os percebeiros, sombras dunha esperanza que se quebra como a onda na crista dos rochedos. Veña ese coro, coiteladas de vida, moi ben, coiteladas de sal, coiteladas de vida, coiteladas de sal. Rabaleira, ti es pedra, eles son carne, sombra e vento inmersos no mesmo mar. Sobre o teu ventre fecundo brinca, enchendo de vida o cesto dos soños. Coiteladas de vida, forte, coiteladas de sal, coiteladas de vida, son sons que non vou facer, coiteladas de sal, con sorrisos de escuma, mordendo con furia, sedentos de sombras, en doce cantigas, vestidos de lágrimas, un berro amargo. O mar os arrola, roubándolle esa vida. Ánimo que sodes vos os dous, os únicos que non vou facer esa coreografía. Vamos. Coiteladas de atrás de vida, coiteladas de sal, vai. Coiteladas de vida, coiteladas de sal. As últimas. Coiteladas de vida, coiteladas de sal, coiteladas de vida, coiteladas de sal. No mar crecerán sempre rosas. Teresa Ramiro, a Rabaleira. Estou seguro que a próxima vez que vayáis a Coruña preguntaredes e buscaredes onde está a Rabaleira. Cambia dunha forma radical a relación co paisaxe, co entorno, coa natureza, se acudimos á eufonía destes nomes. Vamos dar un pasiño máis. A ver, aquí estamos. Estamos na gran enseada do Xogadoiro ou Xogadoiro. Era a miña dúbida. No falar de Milucho non lle apreciaba a distinción entre Xogadoiro ou Xogadoiro. Vemos aquí o gueibouteiro, os coitelos, a galera, o boi, unha enseada moi fermosa e moi linda. Ben, grazas a Santiago da Viña Abad, a Santiago da Viña, o de Abad non sei se é, Sáenz, perdón, recuperamos as ordenanzas do antigo gremio de mareantes da Coruña, que se consideraban perdidas desde o asalto de Drake, o pérfido inglés que queimou o hospital e a igrexa de Santo André. Pero na súa procura, na súa búsqueda, encontrou unha copia. E onde a encontrou?
en Viso del Marqués, Ciudad Real. Bueno, alguna xente sabe por qué. Que está en Viso del Marqués? Aí está. E o Marqués é Álvaro de Bazán. E ali que cedeu o seu pazo e ali está o Arquivo Xeral da Armada Española. Se queredes saber algo que aconteceu referido á Armada Española en Cuba ou se queredes saber algo que aconteceu referido á Armada Española en Filipinas, tedes que ir a Viso del Marqués. E ali apareceu unha copia desas ordenanzas do Gremio de Mariantes. E que me pareceu máis fascinante? Que estes talasónimos, aí estaban. Xa estaba a Rabaleira, xa estaba o Xanrei, e xa estaba o Enxogadoiro. Enjogadoiro, non? Escrito con unha iota. Xa sabera que é o xogadoiro. Quero dicir, estes nomes, este patrimonio invisible, ven de moi atrás. E soportou, pois eso, o desleixo e o desprezo, xa non por falta de actuación, non poñen ningún letreiriño das administración. Sobre todo, cando as administracións quixeron intervir aquí, foi dende a ignorancia e para traer o desastre. No tempo do ínclito, xa non vou dicir o seu nome, puxo un sitio, puxo un letreiro que puxo el Rincón del Moro. A que ven eso? Tendo aquí toda esta realidade. Ben, vamos avanzando cara aquí. O Gueibouteiro, e aquí están os coitelos. E avanzamos cara un capítulo fundamental desta costa que podemos chamar a Chapapotemaquia. Aí está. A Chapapotemaquia. A guerra contra o chapapote. As fotos son moi más que as vexei onte, pero entendémonos. A Coruña é unha cidade preciosa. Veña, decimos, apoyadme, non? A Coruña é unha cidade... Pero así enchendo a boca, non? Preciosa, neno, que non. É que é preciosa, é maravilloso. A luz submarina da Coruña que decía Álvaro Cunqueiro. Sí, pois na Coruña pasan cousas terribles, extraordinarias. Na Coruña non podemos falar de realismo máxico. Temos que falar de punquismo máxico. Pasan cousas terribles. É algo inimaginable. No resto do planeta Terra, se alguén quere ver efectos especiais, que fai? Vai ao cine. Ou vai a internet. Non, nós non. Apoiámonos na ventá. A ver, un coruñés calquera, por exemplo, Xurxo Souto, 59 anos, cando tiña 10 anos, vi un efecto especial interesante. Ia pasando pola rúa e vin caer do ceo pingas de auga negra. Chegalle ben, non? Xa vos lo dixen. O Urquiola está pasando por enriba das Sacentes, rabuñou un pouquiño, baixaba a marea, e en vez de xa pasara, mandaron volver. Bateu, fendeuse, incendiouse e caeu do ceo pingas de auga negra. Mi madriña, chegalle ben. Pensábamos que non podíamos ver nada máis extraordinario e o capitán Estravidis colleu mal a curva da torre, o práctico estaba no Fiuza, que era unha famosa taberna para tomar o polvo, colleu mal a curva da torre e espetou o mar Exeo contra os coitelos. Quedou a proa, quedou encartada, fixo palanca, rachou e vimos arder o mar. Se sei que desde o punto de vista da física é moi fácil explicar por que arde o mar, pero desde a percepción humana era a imaxe apocalíptica. De todos os xeitos, hai que recoñecer a temperanza que tivo nese contexto de catástrofe, de comunicar en tempo de catástrofe, o alcalde aquel Paco Vázquez, que son as palabras para a historia. Coruñeses, coruñesas, tranquilos, el humo se va para Ferrol. Dios. Pensábamos que non podíamos ver nada máis extraordinario e pola banda de Ferrol a plataforma petrolífera máis grande do planeta Terra soltou amarras e aparcou en doble fila en riba de Ponte das Pías. Aparcou en riba, non foi en doble fila, o Interpías, xa sabedes, non o Enterprise. Pensábamos que non podíamos ver nada máis extraordinario. Dios, na biografía de unha persoa. E unha montaña de basura, mellor dito, unha montaña de merda, caeu en riba do océano e levou a vida dunha persoa, o vertedoiro de bens. Nos aprobamos as mascarillas antes das pandemias. Pensábamos que non podíamos ver nada máis extraordinario e chegou o Prestige. A parte do Prestige, mira, que efecto, non sei onde lle din. Xa vai el só. Bueno, este é o marexeo, aquí o tedes, oian, sí, ahora toleou, vamos a ver. El humo se va para Ferrol, non pasa nada. Teño que pedir axuda técnica, que agora anda... Como fago para que pare? Por favor, técnico, dinos que non sei que facer. Que pasou aquí? Bueno, ahora xa está, que me está revelando todas as...
Tens que correr un pouco máis, que senón xa se van ver todas as fotos, cando chegues. Veña, un aplauso para este sprint final. Que pasou? Porque que toleo, que empezou a... Disculpade. Bueno, quedáramos por aí, non? Pero que pasou? Delle aquí un botón ou algo? Sí, pero... Ora xa está ben. Bueno, pois gracias. Un aplauso para este... Sí, señor, para este prodixio. E dicíamos, pensábamos que non podíamos nada máis... E chegou o Prestige. Porque o Prestige significa a morte do mar. En todas as literaturas, o mar, xa dixemos, é o sinónimo da morte, pero entendida como o alén, o máis alá, o que os seres humanos nunca poderemos abarcar. Por eso, nese máis alén, nese alén, mellor dito, nese máis alá, está situada a Illa do Paraíso. A Illa do Paraíso a que chegou Santo Amaro navegante, a Illa do Paraíso a que chegou o irlandés Brandán, a Illa do Paraíso a que chegou Trecenzonio, a Solstitionis Ínsula Magna. Bueno, pois o Prestige foi tal desastre que conseguiu matar o mar. Dende Portugal a Francia, o mar morreu. E descubrimos que diante da morte dun océano só había un antídoto. As persoas, apañando o chapapote na ribeira e berrando na rúa, nunca máis, nunca máis, nunca máis. Para explicar esa emoción colectiva, acudo un conto que non é conto que me contou Kiko Cadaval, do rapaz da pulpeira de Melide. O Deportivo da Coruña estamos nun momento de esperanza, vai entrar, pero bueno, estamos pasando mal. Pois xa estivemos moito peor. 17 anos en segunda división, chegalle ben. Cando por fin chamábanlle a longa noite de pedra. Cando por fin ascendeu, un grupo de rapaces alugaron un bus e tiraron para Madrid. Non ían excitados, ían o seguinte, ao chegar a Betanzos dixeron, flipa neno, tremendo globo de Betanzos, uau, que excitación. Chegaron a Lugo, tremendo murallón, flipa chorbo, que non. Chegaron ao Bierzo, Prada a tope. Chegaron a Astorga, silencio absoluto. Claro, se o silencio era a expresión do desacougo diante dunha nova xeografía que nunca viran, a horizontalidade infinita da meseta, quilómetros e quilómetros absolutamente chairos. Foron así 30, 40, 50 kilómetros, ata que un veterano dixo unhas palabras para a historia, dixo. Flipa neno, aquí todo día hai marea baixa. A forza colectiva dun pobo, dunha cultura que levou o salxieiro a Madrid e levou o salxieiro, como din en Malpica, a Europa toda. E todo está por aquí. Bueno, aí ardía, e seguimos avanzando. Agora chegamos, xa estamos a Galera, a Illa da Galera, onde este percebeiro Milucho Mariñas atopou unha ferrada dun percebeiro, construiu o meu compañeiro Mangui, construiu un instrumento musical, chamaballe ferrada acústica, e fixemos un concerto reivindicando este esplendor, como Manuel Rivas, no ano 22, reclamando, e con Milucho Mariñas a eufonía destes nomes. Escoita, faro, meu lamento, como che crece o cemento na Coruña. Ben, no alto da torre, albiscamos ese mar que vos decía antes de María Antonia. E quen foi María Antonia? Unha muller que vivía no Camiño Novo, ou seja, na rúa de Juan Flórez, e que tiña a tenda aberta noite e día. Entón, cando a xente do mar viña de Irlanda, ou simplemente a xente do día chegaban á terra, ían a calquera hora a María Antonia. Pois para comprar pimentón, para vender o peixe, o que fora. Entón, cando falaban polas telefonías, decían, onde estás? Estou en María Antonia. E no gremio do Mar da Coruña serviu para nomear a todo este mar. Que bonito, unha muller do barrio de Santa Lucía que lle deu un nome a todo un mar. E seguimos avanzando. Xa estamos rematando a ruta, non sei como vamos de tempo, que me fume enredando aí un pouquiño. Ben, vai a cousa bastante ben. Seguimos avanzando. E Xerión, Hércules matou fin do mundo para a cultura clásica, matou a Xerión e rouboulle o seu gando. Pero non roubou todo, porque xusto ao pé da torre temos o boi, a vaca, o becerro e o becerriño. E, ademais, ao seu carón, temos unhas pedras que lle preguntei a Fernando sobre a súa etimoloxía, pedras que velan, que só se ven cando está a marea moi baixa. O meixón de Morales e o meixón de San Antonio. E agora, falando das intervencións das autoridades. Esta praia
Na nosa contorna sempre chamamos a praia do Areal. Sei que unha redundancia, porque un areal é unha praia. Area é praia en galego, Area Maor, en Malpica, por exemplo. Nos mapas históricos aparece sempre como a lagoa do Areal. E agora, desde algún tempo, chamase a Praia das Lapas. E non hai lapas. E ninguén sabe por que lle chaman a Praia das Lapas. Isto é un misterio. Era unha praia que estaba abandonada porque había un colector de lixo que caía aí, había unha cloaca, e depois de moito preguntar, pero isto non ten maior valor que a anécdota, foi un señor da comparsa Monte Alto a Cen, díxome que lle dixera a Paco Vázquez, o alcalde da Coruña, que las lapas son en el gallego el nombre de las llamas que había en el antiguo faro. Ostras, en fin, pero con que falta de propiedade se pode renomear un lugar que leva, en fin, esa tradición dende hai centos de anos. A ver se funciona isto, aquí está. Outro caso. Mirad que imaxe tan bonita, non é tan evocadora. É a garita da Vixía. Esa tradición, a pena da Vixía, que está do outro lado da torre, e que segue a tradición das atalayas, dos fachos, que se estenden por toda a costa galega. Ben, ao pé desta Vixía hai unha rúa que se chama a Rúa da Vixía, porque era o elemento referencial absoluto. Ben, a Vixía desapareceu, esa zona quedou abandonada, e cando ten unha importancia histórica suma, aí apareceron os petróglifos, que agora están no Castelo de San Antón, pero que non teñen ningún tipo de etiqueta ni de información, e de repente pasamos, está totalmente esquecida, e unha acción municipal dicían que iban montar nesa zona abandonada o Bosque dos Nenos. Home, se leva centos de anos chamándose a Pena da Vixía, se a Rúa a Pena da Vixía, se a Vixía é referencial, como podemos ser tan ignorantes e ter unha ocurrencia para cambiarlle a súa propia identidade? Ben, aquí estaba o Vixía, que controlaba a entrada dos barcos que entraran pola canle cara ao porto e que non se metera polo centro, polo mar do Orzán. Pero había un barco coreano nos anos 50, equivocou a ruta, meteuse polo centro do Orzán e ia directamente cara a terra. E a Vixía deu alarma, avisárono, todo quedou aclarado, pero nese ano, no Carnaval, Canzobre, o gran armador de coplas do Carnaval coruñento, armou unha canción que decía: pero Vixía, ao velo entrar, dixolle en coreano, telefunquen pela China que che poden atracar, chispón. Contos de Carnaval. Ben, e xa estamos chegando ao final da ruta. Aquí, por certo, hai unha gran furna mariña, pero que tampouco ten nome. Preguntei a Milucho e que me dixo? Aí non crea percebe, non ten ninguna importancia. Esa é a cuestión. Decíavos que a expresión da miña frustración de vivir nun lugar onde maravilloso, onde ninguén che explicaba nada do máis cercano, onde vivías nunha absoluta ignorancia, e como cheguei a coñecer a Milucho Mariñas. Tiña que facer unha entrevista sobre os percebes. Chamei a Corme, a xente de Corme estaba farta de que facer entrevistas sobre percebes, non me querían atender. Chamei a Cedeira, os meus contactos tamén estaban bastante fartos de todo ese asunto e xa tampouco me querían atender. E dixen un rapaz: pero ti és parvo, Xurxo. Andas buscando percebeiros pola parte de lonxe, aí na Rúa da Torre, ao lado da tua casa, no bar Tolín, paran os percebeiros da Torre. Efectivamente, eu era parvo, fun ali, coñecín ao sabio Milucho Mariñas, que entregoume unha parte moi pequeniña do seu saber, pero que procuro honrar sempre que podo, e coñecín a dos rapaces novos que ao principio non querían falar, e logo se cadra falaron demais. Sí, dicían que estaban collendo percebes na Rabaleira, que ahora se sabedes onde está. Nunha situación alegal, por non decir profundamente ilegal, en Beda, cando non se podía. Pero, bueno, carto, non fogamos agora consideracións morais e tal, estaban aí nese traballo cunha piña de percebe preciosa. Estaban traballando nel e pasou por enriba deles un helicóptero. Nada, neno, imos ir ao Caldeiro, imos ir ao Cárcere, estamos en Beda, o helicóptero da comandancia, xa nos viron, isto vai ser terrible, pero claro, a piña era moi feitiña e seguiron traballando coa ferrada. Coiteladas de vida, volve pasar o helicóptero por enriba deles. Nada, neno, isto vai ser terrible, hai que escapar, marchamos, estaban marchando, pero un golpe máis coa ferrada e levaban a piña de percebe. Entón, aguantaron un pouco máis e volveu o helicóptero. Pero esta vez non pasou. Esta vez quedoulles na vertical.
peiteándolle as guedellas. Asustáronse, evidentemente, saíron correndo, chegaron arriba, e cando chegaron arriba, viron a realidade. Era o helicóptero da Volta Ciclista a España, que pasaba pola Coruña. E imaginade que imaxe, mira para Fernando, que imaxe tan pintoresca para o realizador madrileño ver os percebeiros na torre. Foron ao bar onde paran sempre, no bar de Tolín, eses bares de antes que tiñan a televisión en riba da porta, para que? Para que non se vexen os partidos de fútbol desde fora. E conforme entraron pola porta, xa dixeron os compañeiros: que guapos saístes na televisión. Dese se trata, este mundo ignoto, descoñecido, invisible, que sea pola televisión, que se divulgue, que se coñece, e que triunfa a cultura nunha palabra. Que un monumento da humanidade, pois que non ignore, que non oculte, que non menosvalore este patrimonio, esta eufonía dos nomes que veñen da tradición e que teñen que mirar cara ao futuro. Veñamos para outro medre. Medre a ruta do sabio percebeiro Milucho Mariñas. Medre. Outra vez. Medre Milucho Mariñas. Medre a ruta de Ulises Fingal. E agora, claro, como xa utilicei as vosas voces varias veces, quero acudila para facer música deste outro talasónimo, absolutamente maravilloso e misterioso, moi estudado por Iván Méndez, recomendo vos os seus traballos, Orzán. Aquí vemos unha foto antiga, a torre, e aquí estaría, non se ve, a Pena da Vixía. Bueno, agora dubido, non sei se estaría por aí. En todo caso, todo está dito. Orzán, a palabra perfecta. Frente á doble articulación da linguaxe, unha identidade entre a forma e o fondo. Porque Orzán comeza cun O redondo, como é redonda a Bella da Coruña, non? O, colle velocidade nese R, non? Or, e por fin, como rachan as ondas, a palabra tamén racha. Orzán, ese Z fricativo, ese A aberto e ese N que é pura escura do mar. Veña, axudádeme, veña, nicámonos, vai. Vai, 1, 2, 3, Orzán. Pero hai que levantar os brazos. Sector perguiceiro, vamos. 1, 2, 3, sí. Orzán. Mi madriña, está chegando os alxieiros de Orzán a Punquivedra. 1, 2, 3, 3. Orzán. E agora xa con melodía, claro. Que as palabras de antes que se converten en música. Xa sabedes, o que din os aborígenes australianos, cada camiño unha canción. Pois esta canción, que os topónimos de nós, é grande, fecunda e cargada de futuro. Vai. Orzán, moi ben. Foi aplicada, pero taxas polo rego. Vai. Orzán. Un pouco máis de emoción. Orzán. Porque sei que nacín da tua auga, porque sei, levo dentro teu sal, porque sei que estarei na tua entraña, móllome na tua palabra, no teu nome Orzán, móllome na tua palabra, no teu nome Orzán. Ese coro atlántico vai. Orzán, precioso. Orzán, porque tes toda a auga da infancia, porta escura, negro, trebón, e alén onde agarda o misterio, arde todo o universo na luz do teu sol por, arde todo o universo. Comigo. Na luz do teu sol por. Veña, amodiño. Orzán. Un chisco máis forte. Orzán. Fortísimo. Orzán. E agora un tsunami. Orzán.
Moitísimas grazas, Medre Omar. Alexa Corna. De Coruña a Bueu, cousa bonita.